Tras 7 séculos pechado ao público como un convento de clausura, hoxe onde nos encontramos Santa Clara vai reabrir as súas portas como parte do Museo de Pontevedra. Aquí entrarán as persoas e o coñecemento. $12.000 metros cadrados destas instalacións e uns magníficos xardíns van a formar parte do Museo de Pontevedra para o disfrute de todos os pontevedreses. Ademais, a Diputación de Pontevedra adquiriu bens históricos cun valor artístico incalculable como o altar maior, os altares laterais ou este órgano que vamos a restaurar para que todo o mundo poida escoitar. Consolidamos Santa Clara como un pulmón verde da boa vila. Estamos a reescribir o futuro de Pontevedra. O cambio xa está en marcha.